Pois contan que baixo as augas da lagoa hai unha cidade alagada que se chama Antioquía. Ao parecer, en tempos moi antigos, chegou a estas terras un exército de desalmados, mandado por un tal Corterríbel, coa intención de conquistar toda a chaira e desinstalar nela. Viñan dun sitio moi afastado, e cando viron desde un outeiro a fermosa chaira onde os moradores vivían dos rebaños de gandos, o xefe dos guerreiros deu a orde de atacar tocando o corno. Conforme avanzaban os invasores, como a lobos ao lear en que facían encoller a alma, os habitantes de Antioquía abandonaron canto tiñan e fuxiron cara aos montes lindantes. Nos montes ficaron durante algún tempo, mais non se resignaban a perder o que lles pertencía, de maneira que decidiron reorganizarse para a reconquista. Antes de partiren, invocaron deuses e astros para que lles fosen favorables. De noite ouviuse grande estrondo, correr contino e xordo de augas, como se o mar entrase na terra. Ao despertaren e subiren ao alto, os moradores de Antioquía non podían crer o que estaban a ver. A cidade desaparecera tragada polas augas dunha extensa lagoa que non paraba de medrar. Uns poucos invasores que se salvaran da enchente matábanse entre si asañados, cegados polo pavor e como se tivesen perdido a memoria, ata chegaren ao exterminio total.